and everything may just turn out right. You shouldn't be frightened, it's still undecided, and everything may just turn out right. Hoxe temos connosco a Manuel Guede, director do Centro Dramático Galego. Benvido, Manuel. Hola, gracias. 14 anos creo que foran a primeira etapa como director do CDG, non? 14 anos e algún mes, sí. E algún mes. Houve unha época aí no medio, no que pasaron outras mans pola dirección do CDG e agora volves, aínda, penso que aínda non se cumpriu o ano, non? Aínda non. Aínda non se cumpriu. Que pasou neste tempo que ti non estiveches? Como te atopas? Porque eu supoño que despois de 14 anos, e non digo que aquilo fora casi a embaixada de Manuel Guede, pero despois de 14 anos un sinte un traballo como a súa casa, non? Marchas e cando volves, alguén volve un cuadro ou aquela mesa xa non está como estaba na casa original, non? Que te atopas? Como é para ti o novo CDG? Bueno, desde o plano persoal, o tempo que estive fora do CDG foi verdadeiramente enriquecedor, é dicir, permitiume regresar á literatura, permitiume ganar os dos grandes premios de teatro deste país, o Álvaro Cunqueiro e o Rafael Dieste, permitiume ao mesmo tempo dirixir en Portugal, a Compañía de Teatro de Braga, dúas montaxes, a Cabeza do Batista, de Valle Inclán en portugués, e o Profesional de Dusan Kovacevic, que logo regresaría, como ben sabes, a Galicia para intentar... Foi o teu debut nesta... efectivamente, para intentar resolver unha situación de crise, non? Ben, efectivamente, eu dixen no seu momento que non tiña a sensación de regresar ao CDG, senón a sensación de chegar. Por que dicía isto? Porque efectivamente eu cando deixei o Centro Dramático, a estrutura na que se acomodaba xurídicamente a unidade de produción era a través do IGAEN, un organismo que non ten nada que ver co que se configurou logo nestes últimos anos, que se chama GADIC, non? É dicir, un organismo que, na miña opinión, burocratiza en exceso as cousas e iso impide en moitos casos ter a axilidade que se lle reclamaba ás unidades de produción cando, efectivamente, se pensou nun organismo autónomo e se pensou na creación do instituto, do IGAEN, non? Por outro lado, ao longo deste período de tempo un vai madurando e, polo tanto, no momento en que un regresa, o que non quere tocar e modificar son as cousas que podían funcionar. E, efectivamente, por exemplo, na altura na que eu deixei o Centro Dramático, por exemplo, o Salón Teatro non tiña unha actividade de programación, naquel momento, pois, bueno, decir... o Centro Dramático era prácticamente o que plantexaba co Salón Teatro era telo convertido no seu espacio de traballo, no seu espacio de ensaios. Eso modificouse nese tempo, creo que foi unha boa decisión e, efectivamente, a pesares da escasez económica ca que nos atopamos, en calquera caso, a actividade e a programación do Salón Teatro está en activo, non? E iso é un valor que, efectivamente, eu quero seguir explorando, non? Logo o Centro Dramático sempre mantivo un cadro de persoal magnífico, é o millor da casa, é dicir, o millor de todo o Centro Dramático son os seus traballadores e, polo tanto, a partir de aí, a miña chegada, a miña volta na relación persoal cos traballadores, eu deixara unhas boas relacións cando me marchei e, polo tanto, cando regresei, pois, bueno, é dicir, foi un reencontro, pois, moi amable e moi agradecido, non? Ano 2013, por primeira vez a Real Academia Galega dedicalle o Día das Letras a un dramaturgo, e entón, bueno, o Centro Dramático ten unha responsabilidade, se lle supón polo menos, e eu penso que é unha responsabilidade, no teu caso como director do Centro Dramático, non sei se doble ou triple, porque se lle dedican un Día das Letras Galegas a un dramaturgo falecido hai moitísimo tempo, do que ti coñezas a súa obra asépticamente ou por estudos, ben, é unha responsabilidade. Pero cando lle dedican o Día das Letras Galegas a alguén como Roberto Vidal Bolaño, co que ti compartiches moito tempo, moito traballo, montaxes, sabes intrahistorias, supoño que hai aí un reto entre a emoción e a profesionalización, non? Como se manteñen as dúas cousas e como ser fiel a unha figura como a de Roberto. Eu teño escrito con respecto a Roberto Vidal Bolaño que hai tarefas que
que o destino só lle reserva aos millores, non? Escribe eso a propósito, seguramente, non recordará mesmo si, co traballo de picheleiro que tivo que facer na súa condición de picheleiro, e coller o pichelo, o bisturí, e entrarlle a textos duros para convertelos en textos dramáticos, como era Xelmírez ou a Gloria de Compostela ou Rosalía de Otero Pedrallo. Non recordo a propósito de que destas dúas montaxes escriben eso, non? Polo tanto, eu compartín con Roberto dende o ano 74, que foi cando coñecín, ata que morreu no ano 2002, todo un proxecto que tiña que ver, ademais, coa fundación do Teatro Profesional Galego. É dicir, eu estaba en Ribadavia no momento auroral, no momento fundacional, aquel momento apaixoante, magnífico, no entusiasmo, na militancia, se queres, non? Entón, todo ese longo percorrido con Roberto, efectivamente, propiciou, bueno, lugares que nos encontraron, tensións inevitables nesta profesión, que tamén nos uniron, e, polo tanto, a miña vinculación con Roberto tamén, eu creo que contribuiu nese sentido a acrecentar a súa produción teatral. Sin dúbida ninguna, afrontar o ano Roberto Vidal Bolaño para o Centro Dramático Galego é un placer, non? É a primeira vez que a Real Academia Galega lle adica o Día das Letras Galegas e, polo tanto, o ano, entendemos, non? A unha persoa que adicou a súa práctica literaria a escribir teatro. Pero non só a escribir teatro, é dicir, a figura de Roberto Vidal Bolaño transversaliza, non, o territorio da cultura. El foi actor, el foi iluminador, el foi home vinculado ao sector audiovisual, el foi director de escena, el foi un teórico e unha persoa que reflexionou moito sobre, e deixou escritas as súas reflexións sobre o teatro. Entón, eu creo que abarca moito máis que o estrictamente literario, non? Pero xa no literario estou a pensar que Positivas, a editorial Positivas vai sacar, ou está a sacar, sacou o primeiro volume das obras de Roberto, e son 6 volumes. Sí, sí, non, unha obra importante, non? Como artellas, claro, ainda que sexa un ano, tamén nestes tempos hai un límite de produccións. Como se fai unha escolla? Porque hai moi bons textos. Claro. As artes escuras estaban collidas, que xa se montaran había nadiña, unha menos. Sí. A ver, eu teño que decir que incluso eu escribí e invitoume a participar nalgúna reflexión estando no programa de Man de cando no ano 93 estreara Día sin Gloria e invitárame a escribir un texto sobre Día sin Gloria e efectivamente nesta última etapa eu revisei aquel texto que escribí e dicía, home, bueno, é interesante esta reflexión, non? A min Día sin Gloria sempre me pareceu un dos grandes textos literarios de Roberto. É maravilloso, maravilloso. Desde o punto de vista literario, creo que Roberto é onde, si tamén seguramente nas actas escuras, pero desde o punto de vista literario, onde Roberto fai un traballo máis demorado, máis con vontade de estilo, si queres, non? Sempre me gustou moito Día sin Gloria. Entón, ademais, acontecía que Día sin Gloria fora un proxecto realizado por él, cunha estrutura de compañía, o Teatro do Aquí, que de alguna maneira se podía acomodar a realidade financiera nestes momentos do Centro Dramático. El puxera en escena aquel texto, fora capaz de facelo ca súa compañía con cinco actores. Diti que efectivamente é un texto no que se poñen en funcionamento máis de 20 personaxes e que, polo tanto, eses 5 actores teñen que defender unha chea de personaxes e, polo tanto, doblar ou triplicar o seu traballo. En algúns casos, bueno, é dicir, de estar entrando e saindo e mudando o papel, non? Eso, por un lado, non? Logo, no caso do Toupo Routou era unha cousa semellante, pero no caso xa do Toupo Routou tamén tiña clarísimamente a finalidade de ampliar a visibilidade de Roberto ao ámbito do teatro infantil ou ao ámbito, digamos, do público infantil, non? Porque Roberto foi unha persoa sempre moi preocupada por constituir novos públicos, por ampliar a ratio de incidencia do teatro galego. E, polo tanto, a min parecíame, ademais, dada a miña vinculación coa profesión pedagóxica, importante tamén a abarcar ese espacio e ese territorio, non? Pero pensa que é na historia do Centro Dramático Galego, e a eso iba cando me facías a pregunta, é a primeira vez que o Centro Dramático Galego adica completamente a súa actividade a un autor. É dicir, eso, ni siquiera no ano
no que a Real Academia lle dedicara a don Eduardo Blanco Amor, o Día das Letras Galegas, acontecera, non? Eu tamén coñecín a Blanco Amor, pero ben, é dicir, a Blanco Amor seguramente non pasaría a historia da literatura dramática galega pola súa contribución teatral. Pasou pola sí. Esmorga, pasou por Xente ao Lonxe, pasou pola súa condición de novelista, non? Imos a librería Couceiro, a que María nos faga tres recomendacións de publicacións en galego, e seguimos a falar con Manuel Guede. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Cando limos na Emoita, hasta o santo desconfía. Algo quere de min María hoxe, porque hai un libro aí que sabe que me gusta moito, non sei, algo queres de min. Eu xa sabes que sempre procuro traer algo que che guste. O problema é que unhas veces atopamos con que che gustan todos, pero bueno. Non hai ningunha intención de fondo. Non hai intención. Bueno, entón xa me quedo. Que libro máis bonito. Cines de Galicia. Bueno, comezamos con ese logo. Non, empezamos pola orde que ti queiras e despois chegamos a Cines. Eu tiña aparte pensado, por actualidade, ten claro, que ser eu tiña pensado comezar con este, Sí. que é a edición ilustrada de Cantares Gallegos, publicada por el Patito Editorial, porque, bueno, onte celebrouse o aniversario do nacemento de Rosalía, pero que, ademais, neste 2013 celebrase o 150 aniversario da publicación de Cantares Gallegos, e neste caso este é a primeira edición que hai ilustrada. A primeira edición Que hai ilustrada de Cantares Gallegos, ilustrada non. Curioso. Pois neste caso ilustrado por Pepe Barro, e xa ves, a verdade que é unha maravilla, eu creo que... Este Cantares Gallegos forma parte dunha colección que está a sacar el Patito Editorial, que a mí me parece moi curioso, ainda que ti me dis, é normal que se faga eso, pero a mí me parece moi curioso este o volume 2 desa poesía completa ilustrada de Rosalía de Castro que saca el Patito Editorial, pero curioso, creo que iba a dicir, que antes do 2 xa saíron o 1, lóxicamente, e o 3. Sí, porque eso moitas veces, ao ser as edicións, neste caso cada unha é ilustrada por distintos dibuixantes, entón, pois depende un pouco de como estea o traballo, o mellor un é máis rápido que outro, non sei, a cuestión é que saiu o primeiro, que é A mi madre e la flor, e saiu o segundo, que saiu o terceiro, que Follas Novas, e este o segundo, que é Cantares Gallegos. Estaba a pensar que ti en que dixeches, tampouco por correxirte, non? Pero tampouco por correxirte, porque me vou vingar de algo que me fixeches no pasado, non. Pero realmente non é un debuxo ao uso, claro, é máis unha ilustración con fotografía, Sí, é unha mestura. como collage, bueno, é unha mestura, non é o que podemos entender, porque a mellor a xente agarda que sexan debuxos tradicionais. En este caso non ten nada de tradicional o debuxo que fai Pepe Barro para Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, de El Patito Editorial, coincidindo con eso, co 150 aniversario da publicación, da primeira edición. Tamén este ano cúmprese anos do nacemento de Rosalía. E ahora imos co superlibro. Non sei se deixarcho que digas ti xa todo. Se mo deixas marcho, marcho. Mira, Cines de Galicia, unha edición a cargo de José Luis Cabo Villaverde, Jesús Ángel Sánchez García, que acaba de publicar a Fundación Barré, e me parece interesante porque primeiro ten un traballo de campo, diríamos, moi amplo, porque a comezos dos anos 80 o que fixo Cabo Villaverde máis outra xente foi percorrer os povos e aldeas e cidades de Galicia fotografiando todos eses cines que había, incluso hai algúns que xa nin siquiera existían, pero bueno, igual tomou nota deles e aparecen aí reseñados. Pero se mantiño o edificio, a mí o que me gusta é que, por exemplo, claro, o doado sería ir a tal lugar onde estaba aquel cine, sacar unha foto, ainda que hoxe en día o edificio sexa outro e tal, non, eles había como unha máxima que era que o edificio tiña que estar, ainda que no momento en que se fotografiasen, tivera outros usos. No, pero de feito hai algúns incluso que non teñen fotografía, pero que aparecen reseñados, xa non se conservaba nin o edificio, nin funcionaba o cine, pero si aparecían datados de algún xeito, entonces se lo reseña. A maiores, a primeira parte do libro está dedicada a artigos todos relacionados co cine en Galicia, feitos por distintos autores. E aquí descubrín eu que Carril tivera un cine entre os anos 40 e os 60, que como non se chamaba...
Eu non o coñecía. Cinecarril. Cinecarril. Claro, digo aquí, Claro, era porque moi pon difícil, tes carril, razón. ¿no? Cinecarril, pa qué? Pa que complicarse? Efectivamente. E despois, dicía ya María antes de comenzar a facer esta sección, que tamén é un reencontro ca memoria, porque volver ver, no meu caso, a fachada dos cines do Cine Arousa ou do Cine Fantasio, en Vilagarcía, ou lembrar como era, que ainda que eu non o lembro de memoria, como era o Cine Cervantes de Vilagarcía, e mil sitios máis. Ti falabasme dun de Brión, non? Sí, bueno, porque me tocaba así a min máis cerca. Que eu lembro tamén o edificio, pero xa non se utilizaba daquela, xa estaban. Mira que curioso, en Lugo tiñan un cinema que se chamaba Cursal, como do País Vasco. Sí. E que hai uns cines que se repiten, uns nomes, Sí, hai non? nomes, sí. O Sí, que sí son Fantasio, curiosos, sí. o Salón Teatro, había varios. Bueno, Cines de Galicia, de José Luis Cabo Villaverde y Jesús Ángel Sánchez García, editado por la Fundación Barrié, e que non é un libro simplemente para amantes do cinema, que sí, é para amantes de historia, para amantes da arquitectura, paga moito a pena, un gran libro a un precio estupendo. Pero bueno, Ese é outro tema, non? ese é outro tema. Bueno, pois rematamos logo hoxe con un misterio para Tintimán. Tintimán. Neste caso en Vigo, lembraste que presentamos as dúas primeiras entregas, digamos, Sí. deste reporteiro de 16 anos, que é Tintimán. A primeira transcorría en Santiago e a segunda transcorría na Coruña. Pois ora ímonos a Vigo. E se vai a Vigo, ou vai a Citroën, non pode facer moitas cousas, non? Pero neste caso, máis que un misterio na Citroën, Sí, neste caso, digamos que desaparecen os galeóns de Rande, que me parece bastante máis importante, así... Paréceme- Para que desapareza así sin máis, no, non? do fondo do Por mar, eso que digo. desaparecen uns galeóns. Curioso. Sí. Bueno, pois neste caso Tintimán, que é un reporteiro, como decíamos, de 16 anos, que traballa para un diario, bueno, dunha forma así un pouco ilegal, comentábamos antes, verdad? Tamén habría que ubicar onde está o diario situado. Pois supostamente o diario galego este está situado pois xusto aquí, na Praza de Cervantes. Enfrente Non sabemos do... exactamente o sitio, sabemos que está enfrente do que era o antigo edificio do Banco Limpio Pérez, actualmente mellor unha está. fundación. Mellor Por aquí cerca debía andar. Pero bueno, as novas aventuras de Tintimán, Amor de Serea, de Jaureguizar, publicado por Xerais. E a mí o que máis me gusta é que non está, vou ler tal cual, non está só na loita contra o mal. Axuda ao Mónica, unha compañeira de clase que presume de ser a súa moza. Ela presume. Claro, presume ela, el non sabemos a opinión, pero... Un misterio para Tintimán, nesta ocasión en Vigo, e chamase Amor de Serea, o autor é Jaureguizar. Para ti, Cines de Galicia, editado pola Fundación Barrié, que pagaba moita pena, e a segunda entrega destas poesía completa ilustrada de Rosalía de Castro, que Cantares Gallegos, que por primeira vez, insistimos, aparece ilustrado. Pois estou moi orgulloso de ti. Moi orgulloso de ti. O sea, que teño que intentar superarme, me vai a costar máis, para a próxima semana. Ahora hai que facer algo así como... máis faciliño. Faciliño para a semana, despois xa pega la campanada, a badalada final. Moi ben. Ata a vindeira semana. E chegou o momento de darnos unha volta polo plan comercial de Dental Macía. Ahora tu tarjeta Dental Macía te da más. Nuevas ventajas, múltiples descuentos. Plan comercial Dental Macía, solo porque queremos verte sonreír. En Perfumería Monicalvo podrán encontrar marcas como Calvin Klein, Gucci, Hugo Boss, Paco Rabanne, Armani, Carolina Herrera, Dolce & Gabbana, Chanel. En cosmética trabajamos con marcas como Canevo, Jean Biobert, Débora, Bioderm, Bella Aurora. Disponemos también de complementos tales como bolsos, cinturones, pañuelos, bisutería y complementos de Disney para los niños. En nuestro centro también realizamos los servicios de estética. Disponemos de 2 cabinas para tratamientos faciales y corporales, depilaciones, manicuras y pedicuras, masajes, maquillajes. Estamos en Travesía de la Peregrina 2, Bertamiráns. Puedes consultar todos los establecimientos comerciales asociados a nuestro plan en www.dentalmacia.com, porque cada vez somos más.
Continuamos a falar con Manuel Guede, director do Centro Dramático Galego. Pois este ano dá a figura de Roberto Vidal Bolaño, que quen centra a programación da institución. Neste tempo houbo proxeccións de diferentes pezas de Roberto que se proxectaron no Salón Teatro, coordinadas, bueno, por expertos. Sei que estivo Ima López Silva, por ali polo medio. Xosé Manuel Fernández Castro, que é tamén outro especialista da obra de Roberto. Este é un ciclo que se chama así, Roberto Vidal Bolaño recuperado, citas audiovisuais. Entendíamos que era unha maneira tamén de facer fronte á memoria das producións de Roberto das que temos rexistro, non? Hai 12 rexistros nos que Roberto participou como autor ou como director. Por lo tanto, era poñelos en valor, non? Para iso contar con dúas figuras do nivel da excelencia de Xosé Manuel Fernández Castro e de Ima López Silva, non? Eles son os encargados de conducir estas sesións, este ciclo, comentando fragmento a fragmento, escena a escena, polo tanto, a partir de aí, facendo unha prospección sobre as características da obra e da posta en escena de Roberto. Este é un ciclo que empezou en febreiro, que no mes de febreiro se farán 6 proxeccións e logo no mes de novembro outras 6. O sentido de isto, de dilatalo ou de espacialo tanto no tempo, ten o interés de que queremos que durante todo o ano a figura de Roberto se visibilice, non? Claro, esa sería un pouco a idea do Día das Letras Galegas, que se logrou un pouco, penso que foi o pistoletazo de saída con Lois Pereiro. Sin duda. E a historia é que todos os autores vayanse mantendo durante o ano e que non se concentre como pasaba antes no 17, unha semana antes, unha semana despois. Chegou o día, chegou a romería, e pasou o día, pasou a romería, non? Días en Gloria, estrea o 5 de abril, traeste a Fefanoia, que falaremos con ela, teño aí pendente unha entrevista con ela. Fefanoia, formada compostelana, traballou moito nesta cidade, e aparte é o exemplo de empezar dende abaixo, do importante que é o teatro afeccionado, do importante que acabou formándose en Alemanha, estivo traballando na Abadía, que é a compañía de José Luis Gómez en Madrid. O sea, do mellorciño, pois Fefanoia, aparte ten a honra de ser a primeira muller que dirixa un texto de Roberto, non? Sí, sin dúbida. A verdade é que conste que esta reflexión o fixen a posteriori, é dicir, non pensei, ten que ser unha muller, non? É dicir, ten que ser unha enorme ou un enorme profesional o que defenda o texto de Roberto. Logo cadrou que efectivamente foi Fefa, e logo na reflexión dixen, anda, vai ser a primeira muller que desde o ámbito profesional pois afronte un texto de Roberto Vidal Bolaño. Sin dúbida ninguna, eu creo que Fefa na profesión deste país unha das persoas que teñen unha traxectoria de formación máis consolidada, non? E, polo tanto, a mí me parecía que era un momento de que o currículum de Fefa regresara, retornara ao país e lle devolvera ao país toda esa enorme experiencia que foi acumulando ao longo de toda a súa traxectoria, non? Con producións tamén moi interesantes como a de Teatro de Aquí, a montaxe de Criaturas, e tamén a refundación de Teatro do Antroido para facer Bailadelas, 6 mulleres bolañesas, que é unha montaxe tal cual dun texto de Roberto, unha montaxe convencional, e outra é como a homenaxe, non, de Laura Ponte a certas pezas de Roberto. Logo, na ideación de todo o que acompaña a produción de Días sin Gloria, eu pensei que era interesante facer un percorrido pola travesía profesional de Roberto. Entón, Roberto iniciou a súa peripecia teatral con Antroido, a mediados dos anos 70, logo no ano 78 con Antroido, que dá o salto á profesionalización. Ele é, polo tanto, o responsable de que o teatro galego se profesionalice, e iso fai no que a compañía Teatro do Antroido, non? Naquela altura era Laura Ponte un dos pilares e das pezas básicas de Teatro do Antroido xunto con Rodrigo Roel. Ben, Laura decide rescatar aquel bello proxecto xunto con Roi Vidal, o fillo de Roberto, e pon en marcha un proxecto que de alguma maneira está articulado e repensado e reflexionado por Roi Vidal. Roi Vidal é o, digamos, o dramaturgo que vai a casar, a tecer todas esas
fragmentos, eses fragmentos que compoñerán Bailadelas, 6 mulleres bolañesas, sobre 6 textos diferentes de Roberto, non? Por lo tanto, bueno, creíamos que o Centro Dramático tiña que estar aí, como tiña que estar tamén, efectivamente, axudando na coproducción o Teatro do Aquí. O Teatro do Aquí é a última compañía de Roberto, e con Teatro do Aquí, Roberto, entre outros moitos proxectos teatrais, estrea Criaturas. Non? Criaturas vai ser unha reposición, efectivamente, tal e como el a deixou, en algúns casos incluso hai actores que reparticiparán no proxecto, e entendíamos que tamén tiñamos que estar aí. Logo, efectivamente, a outra das coproducións xa dirixida ao ámbito infantil, o Tou por Tou da Lúa e do Sol, tamén ten un pouco que ver ca travesía profesional de Roberto. Coproducimos isto co Teatro do Noroeste, pero hai que decir que na memoria do Teatro do Noroeste a primeira compañía chamábase Teatro Andrómena, Andrómena Teatro. E con Andrómena, Teatro do Antroido, conformaran un proxecto que se chamaba Cooperativa de Teatro Estaribel. Pois con aquela compañía do Teatro do Estaribel puxeran precisamente en marcha a Bailadela da Morte Ditosa. Non? De algún xeito, pensar no Teatro do Noroeste para coproducir o Tou por Tou e tamén pensar na travesía, na traxectoria profesional de Roberto. Entón, iso pecha, de alguna maneira, a homenaxe non só á figura literaria, sino ao tránsito profesional que Roberto articulou. Non? E despois tamén lograr implicar tamén a ese outro teatro, que, por exemplo, as aulas de teatro, que tamén este ano van montar pezas ao redor da figura de Roberto Vidal Bolaño. Sí, foi unha das primeiras cousas que fixen. Ben, en realidad eu tive unha intuición, é dicir, ao pouco tempo de estar nomeado director do Centro Dramático, a unha semana baleirei toda a parte correspondente aos textos teatrais de Roberto Vidal Bolaño para facer a escolla, porque tiña clarísimamente a corazonada que llevan, era o mes de maio. Sí. Había un run-run, claro, foi no mes de xuño cando efectivamente todo isto se decidiu. Efectivamente, eu entón convoquei inmediatamente as aulas de teatro da Universidade, as tres, a de Ourense con Fernando da Costa, a da Coruña con Rubén Ruibal fillo literario de Roberto, e a Roberto Salgueiro da aula de teatro. Fillo literario por formación e fillo literario tamén polo xeito da escritura de Claro, Rubén. claro. É moi fillo de Rubén participou na compañía do Teatro do Aquí. Si, todo, vou facer unha reflexión. Que sorte temos cos directores das tres aulas de teatro. Temos tres señores directores en tres aulas de teatro en Galicia, que moi poucos lugares poden presumir deso. É certo, non? Sí. Ben, pois entón, efectivamente, sentámonos para poñer en marcha isto que empezou con unha proposta de lecturas dramatizadas, non? Ao final, isto creo que se entusiasmaron os tres e que rematarán sendo espectáculos teatrais sobre Roberto. No caso da aula de teatro da Coruña, a Burla do Galo, no caso da aula de teatro Santiago Lugo con Animaliños, e no caso da aula de teatro de Ourense, cunha miscelánea sobre distintos textos de Roberto. Entón, todo isto eu creo que vai conformar un ámbito ben transversal, non? Para incidir no ámbito infantil a través do Tou por Tou, no ámbito, digamos, universitario nas aulas, que intercambiarán e trocarán os espectáculos, a eso contribuirá o Centro Dramático financieiramente para que a aula de teatro da Coruña este en Ourense, para que, é dicir, facer este intercambio, non? Creemos que con isto, a pesar da escasez de recursos con que nos atopamos, é un proxecto ambicioso e é un proxecto posible, non? Gustaríanos ter máis diñeiro para poder inventar máis cousas, pero non estamos descontentos da capacidade de resposta que lle demos cos tempos que corren para dignificar non só a figura de Roberto, sino o conxunto do teatro galego. Creo que este ano, ademais de Roberto, é o ano do teatro galego e aí temos que responder con certa dignidade. Non? Moitísimas grazas. Esta é a primeira, agardo que non sexa a última e que veñas moitas máis veces a falarnos de Roberto ou de outros proxectos que teña o Centro Dramático. Estarei encantado. Moitísimas grazas. E nos marchamos. Dicir unha cousa,
cousa, para toda aquela xente que diga que o teatro é aburrido, comentarvos tamén algo, que Roberto Vidal Bolaño era moi moderno, ten unha linguaxe cunha influencia cinematográfica tan grande que non vos podes perder, ten moitas cousas moi interesantes por descubrir. Eso será ao longo de todo o ano 2013. Nos volvemos aquí en Santiago Sí, onde? En Correo Televisión.